Comezamos. Boa tarde a todos e todas, benvidos a este pleno ordinario do mes de xuño, que retrasamos por ser época estival, ás 19:30. Ben, o primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Algúna modificación, algunha emenda, algún engade, algún erro ou errata? Non hai, non? Non. Polo tanto, procedemos á votación. Votos a favor da acta? Unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é o expediente 4084 do 2025, moción do Partido Popular para o mantemento de parques infantís. Ten a palabra o seu vocero vocera, ten para a súa exposición 5 minutos. Quen toma a palabra? Buenas tardes a todos e a todas. E paso a ler a moción para o mantemento de parques infantís. O Grupo Municipal do Partido Popular levanos traendo a mesma moción a detectar a falta de mantemento e conservación, tanto preventivo como integral, na case totalidade dos parques infantís. Os parques e as áreas infantís de xogo son os lugares cotiáns de encontro para uso e desfrute onde máis tempo pasan os máis pequenos. Estas zonas de xogo e recreo non son un entretemento para eles, senón un factor moi importante e preciso para o desenvolvemento psicomotor e cognitivo dos nenos, xa que lles permite contabilizar a adquisición de coñecementos coa mellor das súas niveis de comunicación, que a través dos xogos aprenden a establecer novas relacións e sensacións, ademais de coñecer e formar conceptos sobre os seus contornos. Por todo é coñecido que son moitos os beneficios físicos de xogar ao aire libre nos parques infantís, de mellorar as habilidades sociais, as capacidades motoras, a autoestima e mesmo unha certa independencia dos adultos por parte dos nenos que frecuentan habitualmente estes espazos cando están neles. Barbadás conta con diversos parques infantís distribuídos por todo o término municipal. O Partido Popular realizou visitas recentes a estes parques por petición dos pais, onde asegura detectouse a falta de mantemento e conservación tanto preventivo como integral na maioría destes. Falamos de falta de sinalización, papeleiras e iluminación, deficiencias nos xogos elementos infantís como tobogóns e balacíns e rodas con tornillos sobresaíntes e aristas perigosas nas estruturas deles. Asimismo, afirman que a solería de protección nalgúns parques é inexistente e noutros as losetas de caucho danadas presentan un deterioro considerable, así como a falta considerable de área nos areneiros e no conseguinte perigo para os nenos. Dende o Partido Popular aseguramos que é fundamental que todos os parques do noso municipio conten con elementos xogos inclusivos que lles permitan aos nenos, incluídos aqueles con diversidade funcional ou problemas de mobilidade, interactuar e divertirse en igualdade de condicións, promovendo a inclusión e a igualdade. Volvemos a reiterar a instalación de toldos e lonas durante os meses que comprenden a primavera e o verán, cando os efectos nocivos da exposición aos rayos ultravioleta aumentan debido á subida das temperaturas. Os acordos instar ao Concello de Barbadás a que aborden as deficiencias poñendo un plan de actuación urxente para mellorar, manter, recuperar e arranxar os parques infantís da localidade. Instar ao Concello de Barbadás que instale novos xogos e elementos inclusivos naqueles parques infantís da localidade onde aínda non se fixese. Instar ao Concello de Barbadás a estudiar e instalar toldos nos parques de tempadas de primavera e verán. Por cuarto, instar o Concello de Barbadás a rechar os diversos areneiros e colocación de redes na pista multiusos no Paseo dos Ameiros para que os balóns non acaben no río. E, por último, instar ao Concello a limpiar e conservar as pistas da Solaina. O que fixemos foi fotos que podemos presentar. Isto é o Parque do Tren. Pódense ver como están todas as este tobogán, donde se ven que as aristas e os nenos pasan e tíranse por eles, pois realmente se poden ver como hai todo en mal estado. Hai tamén este do mismo Parque do Tren, donde se pode ver os tornillos sobresaíntes onde estaban xogando os nenos e, bueno, isto é un perigo. Outra, e despois esta tamén é do Parque do Tren, que é o que mal está en peor estado. Bueno, temos fotos dos parques todos, donde se pode ver a herba tal como está, donde se pode ver a herba, para que todos os vexan. Bueno,
xa nos dirán vostedes, porque isto é como está Ventraces neste momento, vale, como está Ventraces, creo que isto xa é pois unha deixadez por parte do grupo de goberno. Podo traer isto donde está a mesa donde xogan as cartas, isto como está neste momento. Estos son fotos de onte, feitas. Esta é a pista que decíamos do Parque dos Amieiros, donde se pode ver que aquí non hai a rede, entonces a maioría das veces pois os balóns acaban no río, con consiguiente que os nenos os pais teñen que entrar a buscalos. Este é o Parque das Searas, tal como está ahora. Podo seguir, porque traigo casi 20 fotos. E despois este é o Parque da Liberdade, que todos podemos ver, donde o areneiro pois brilla por súa ausencia, e despois donde están os saltóns, eu chamolle os saltóns, isto, pois, como salte algún... Ten que rematar, doña Chela. Nada, xa continúo na segunda, Sí. pero para que vean como están os saltóns que lle falta area. Gracias, señora alcalde. Gracias a vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias e boa tarde a todas e a todos. Dicir que nos imos a quedar co espírito da moción, no que se melloren e manteñan nun estado máis óptimo posible os parques e xardíns do municipio, porque, vamos, iso é unha labor vital do ABC do Concello, das obrigas que ten o Concello de cara á cidadanía que paga os impostos. Temos que dicir que o estado en xeral do parques e xardíns do Concello é bo. É certo que se poñemos unha lupa a todo, aquí non se vamos sacar unha foto específica aí, aquí non se salva nin o apuntador. O que sí, temos que dicir, porque isto xa o trasladamos algunha vez ao goberno, e neste goberno tense que aplicar, pois xa digo, coa limpeza viaria, co lixo, ca iluminación pública, co mantemento de parques e xardíns, e o ABC das obrigas deste Concello. Bueno, tamén o suministro de auga e saneamento. Que teña máis eficiencia na limpeza de parques e xardíns, sobre todo nos meses da primavera, verán e principios do outono. Teñen que pensar que os parques e xardíns son unha prioridade nestes meses, porque, sobre todo os fines de semana, pois rapaces e familias pois sempre se achegan a eles e non se pode chegar a un parque ou un xardín e ter a erva nese estado. Entonces, o mantemento debe ser o máis óptimo posible, sobre todo facendo fincapé nestes meses que dixen antes. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Don Daniel, que das un minuto. Gracias. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, o espírito da moción creo que todas e todos os concelleiros e concelleiras deste plenario estamos de acordo. Evidentemente, o mantemento de parques infantís, de zona de xogo e de zonas verdes en xeral, pois ten que ser unha prioridade do goberno. Pero sexamos sensatos e apliquemos un poquinho o que aplicamos na nosa casa. E eu digo por que na nosa casa, porque pois estamos agora mesmo a luns. Este sábado non, o anterior, pois pasei a desbrozadora pola miña finca. E hoxe a erva xa me dá polo xeonllo. É dicir, hai que levar a cabo ese mantemento, pero hai que ser claros cos recursos que temos. Como ben dixo Ramón tamén, se vamos cunha lupa a cada un dos parques infantís que hai nesta provincia ou mesmo no estado, evidentemente van a ter problemas. Eses problemas que son detectados, eu insisto, e quero lembrar neste plenario a todas e todos os cidadáns que hai unha aplicación do Concello de Barbadás na que se poden transmitir as incidencias, porque nos encontramos continuamente, hoxe, a mañá mesmo o señor alcalde e eu, atopámonos cunha veciña que nos fixo chegar unha queixa precisamente dun parque, pero nunca, xamais, había trasladado, e dixo que levaba un ano que quería... Pero que non é certo. Que non é certo o que dixo a señora, bueno, pero eu dixenlle, como pretende vostede que o sepamos se non o traslada? É dicir, a labor da oposición é trasladar estes asuntos, pero non dun xeito alarmista, e quero facer este diálogo constructivo. Vale, moitas gracias. Moitas grazas.
O vocero ou vocera do Bloque Nacionalista ten a palabra. Sí, grazas. Boa tarde a todas e a todos. Nós, como concelleiro do BNG, pois queremos expresar o noso apoio a esta moción presentada por o Partido Popular sobre o mantemento dos parques infantís do noso concello. Coincidimos plenamente que é unha cuestión importante e urxente. Os parques infantís, como ben sinalades, non solamente son lugares de lecer, sino que cumplen outras moitas funcións. Efectivamente, un pode mirar con lupa as cousas, pero creo que aí nesas fotos víase que non se necesitaba moita lupa, vale? Eu sin gafas podía velo claramente. Por lo tanto, non necesitábamos lupa. Desde o BNG levamos tempo tamén reclamando un mellor mantemento destes espazos e un compromiso real coa inclusión, cuidando que todos os nenos e as nenas, tamén os que teñen diversidade funcional ou dificultades motrices, estes que sin ter ningún tipo de necesidade, pois custa lle facer ese tipo de actividades, pois poidan xogar en igualdade de condicións co resto. Isto non é un luxo, isto é un dereito, e un dereito recoñecido no principio número 7 da Declaración dos Dereitos do Neno de 1959. Hoxe en día hai elementos de xogo accesibles e adaptados como columpios con arneses, paneis sensoriais, xogos en barreiras, que deberían estar presentes en todos os parques do noso concello, porque isto tamén é garantir a igualdade. Por outra banda, creemos que é fundamental, efectivamente, garantir zonas de sombra, sobre todo nos meses de máis calor. Vivimos nunha zona onde podemos pasar os 17 grados aos 34 en 0, entonces a xente, as familias non poden elexir entre ou vai ao parque que xoguen ou que sufran unha isolación. Hoxe cubrir un parque con zonas con todos ou zonas de sombra tampouco é tan custoso e creo que dentro do que hai toda a moción pois podíase levar a cabo. Do mesmo xeito, creo que queremos que é necesario pensar tamén nos meses de inverno, nos que a choiva deixa de ser unha opción de lecer ao aire libre para moitos nenos. Sería bo incorporar espacios cubertos ou semicubertos, polo menos naqueles núcleos de poboación infantil máis abundante, polo menos neses. Respecto ao mantemento, tamén estamos de acordo que hai que repoñer área nos areeiros, revisar periódicamente o estado dos xogos, evitar que os parafusos ou aristas perigosas pois poidan provocar danos, manter limpos as papeleiras, garantir unha boa sinalización e iluminación. E tamén queremos destacar que no seu día xa levamos unha proposta de mellora da zona do común en Piñor, solicitando instalacións de elementos biosaudades, o arranxo ali non é un palco, pero unha sorte de palco, xa propuxemos. Temos aquí tamén outras propostas no caso de que se decida levar esta moción adiante. E non quero deixar de sinalar un aspecto moi preocupante debería ser para a sociedade de hoxe en día, e que moitos dos nosos nenos e nenas teñen unha dependencia excesiva do móvil das pantallas, pero tan brutal, que hoxe en día moitos nenos sustituíron os amigos de carne e oso por amigos virtuais. Isto está pasando, non é algo que pase fora, está pasando hoxe en día. E un dos mellores antídotos contra este illamento é precisamente ter parques. Por lo tanto, os parques son espazos que fomentan o contacto directo, o movimento, a creatividade, o vínculo coas demais e coa Ten que contorna. rematar, dona Nuria. Nada máis, grazas. Gracias a vostede. Dona Victoria, está no seu turno de palabra, ten 3 minutos. Moitas grazas, boas tardes a todas e a todos. Pois vou empezar por o final, por o que decía Nuria. Efectivamente, o Concello de Barbadás está traballando na cubrición de parques. De feito, hai un proxecto que foi presentado conxuntamente con San Cibrao e con Pereiro para a cubrición das pistas da Solaina. Esa é a idea. Aí esperamos contar coa colaboración do Partido Popular tamén para apoiar estas iniciativas e para que cheguen a bo porto. As velas que este goberno tamén quere instalar en diferentes parques donde xa lle foron solicitados, como son Campo de Roma, Parque do Concello, o que está aquí ao lado do Concello, evidentemente sí que queremos instalar esas velas porque é unha petición veciñal, pero a disponibilidade económica do Concello é a que é. Disponibilidade de recursos humanos, pois limitada. En tempos de primavera volvemos a falar unha vez máis da ecuación hierba-agua, hierba-agua. Entonces, claro, contra eso ningunha institución pública pode loitar. Pero tratamos de chegar a todos os lugares. Algúnas das fotografías que enseñou Consuelo Obispo xa non son reais, porque efectivamente, por exemplo, o Parque das Searas foi obxecto de corte de herba o venres pasado. Entonces, claro, non está actualizada esa fotografía. Por poñer un exemplo. E despois, xa que falan vostedes de parques, en Barbadás hai, que saiba eu, 34, sin contar eses pequenos parques que incumplen toda a normativa vixente de distancias e de adaptación ás necesidades dos nenos.
que se construíron por algún concelleiro pois donde yo pedía ao papá ou a mamá, entón claro, esos parques xa non os conto 34 parques infantís, xa non falamos das zonas verdes. Entonces, cando estes concelleiros chegaron a este goberno en 2015, todos estes parques eran como un páramo, era como cando colles un guiñapo e tuvemos que dedicarnos a lavar o guiñapo, a peinalo, incluso a teñilo en algúns casos. Reformáronse prácticamente todos os parques. Intentei que me colleran todos nun folio e non fun capaz. Porque o Parque da Solaina era o principal exemplo de deserto, donde non iban os nenos a nada. Ya ahora, todas as tardes hai ali 50, 60, 70 nenos. Desto a mellor sabe o alcalde que os pode ver incluso desde a ventana. Parque da Casa de Cultura. Cando nós chegamos ao goberno, era un parque que tiña o columpio roto, tirado no suelo, vamos. Era lamentable o estado dese parque e agora todas as tardes acuden ali dúcias de veciños. E así podemos seguir o Parque dos Amieiros, que sin a valla de protección obrigatoria por lei, por cumplindo a distancia a un vial, etc, etc. Parque Campo de Roma, de cambio de area por caucho e reforma integral do parque. Parque de Parada, reforma integral, Parque do Barreiro en Ventraces, reforma integral, Vila Escusa, Lameira do Mato, Finca Fierro, As Lamas, Santa Uxía, etc, etc. Bueno, continúo na segunda intervención. Moitas grazas. Grazas. Dona Chelo, ten agora o turno de palabra. Demagogia pura y dura, doña Victoria, tengo que decírselo así de claro. Yo le recuerdo cuántos años llevan gobernando este concello. Va a ser 10 años, ¿vale? 10 años ya ahora mismo estamos a final, o sea, ya en junio, y lógicamente son 10 años los que llevan gobernando. Vuelve al pasado del Partido Popular. Ustedes, cuando cogen en el 2015 el gobierno, lógicamente se encuentran unos parques que hay que reformar, pero a ver, les tocó a ustedes, si nos tocara al Partido Popular, pues estarían. ¿Cuántas mociones llevamos traído a este plenario? ¿Cuántas mociones llevamos con este tema para cubrir los parques? Y ustedes ya están siempre que lo que acaba de decir usted, estamos en ello, llevan 10 años con la misma historia, estamos en ello. El Partido Popular apoya, trae mociones. Mire, usted me dice el Parque de las Earas, este es de ayer, Vale, es de ayer, No le engaño, ayer todo el mundo me pudo ver haciendo fotos por todos los parques del concello. Por todos los parques del concello. Usted dice que hay que mirar con lupa, señor Rey. Mire, esto no hace falta verlo con lupa. Esto no hace falta verlo con lupa, que le falta arena. Esto es Opuleiro, ¿vale? Esto es ayer, ahí tiene, donde ni se ve la mesa, ¿vale? Entonces, esto es de ayer. Vale, no hace falta verlo con lupa. Esto es que llevamos 10 años gobernando, ¿vale? Gobernando anteriormente el Venega y las velas. Mire, ¿sabe cuánto costaron poner las carpas para lo que es la foliada? Voy a hablar de lo último que se ha hecho en este concello, la foliada. ¿Han visto el decreto de cuánto cuesta una carpa? Pues 1.500, hay otras de 2.000 y pico, pues a lo mejor esos 1.500 euros, vale, bueno, me puedo equivocar, a lo mejor en 200 euros, no lo sé, vale, pero 1.000 y pico euros a lo mejor ya le da para poner velas en alguno de los parques. Usted está diciendo que el Parque de la Solaina, sigo diciendo, llevan 10 años, ahora con otros concellos, mire, el Partido Popular va a apoyar siempre que se cubran los parques, porque es una petición de los padres. Lo hemos traído en 5 o 6 mociones o más que venimos repitiendo. A ver, los padres han intentado, o sea, dicen que van a recoger firmas a ver si les hacen caso. Fue cuando se pusieron en contacto con nosotros y ayer me dediqué a hacer fotos por todos los parques, para que ya no vean que cuando se presentó la moción, estas son todas las fotos de ayer. Y si quiere, al final del pleno, le enseño mi móvil, para que vea la fecha y la puedo enseñar a la cámara, de que ayer me dediqué, es proceso, a ir a todos los parques. A todos. Entonces, a ver, yo ya no sé más que decir. Estoy de acuerdo con dona Nuria, totalmente. Hay parques que no tienen elementos de juego para los niños ya con problemas de psicomotricidad o con problemas de acceso. Ten que rematar, doña Chelo. Nada, ya, y después solamente les hago una pregunta al grupo gobierno. ¿Dónde están los tractores? ¿Dónde están?
¿Dónde está? Queda un minuto despois, doña Chelo. No, solamente le hago la pregunta para que luego me conteste, dona Victoria. Tenemos un elemento que creo que está guardado en algún sitio, una máquina maravillosa que han comprado para cortar la hierba. Gracias. A vos. Vostede. Don Ramón, ten a palabra. Dona Chelo iba moi ben, pero equivocouse porque entrou outra vez o chip de PSOE, entonces xa non compare, non meta a carpa, os 1000 e pico euros da carpa, porque se nos poñemos a meter cuartos, tamén metemos os 1000 e pico euros que valeu o pleno extraordinario que solicitaron aquí para Egen, o que pasou fai 2 meses. Entonces, esas comparacións é mellor deixalas noutro sitio. Eu non estou aquí para defender ao goberno, senón para facer a oposición, pero para dicir a realidade. Quedámonos co espírito da mención porque, efectivamente, hai que mellorar, recuperar, arranxar todo aquilo que está mal e telo en condicións óptimas. Por eso o que dicimos, e eso sí lle dicimos ao goberno, que neso sí que están pecando de que estes parques nos meses de primavera, verán e outono hai que dedicar máis atención para que non pase o que un fin de semana chegue e teñan esas ervas. Tamén é certo que o Concello, as persoas non poden estar en todos os puntos do Concello, o personal do Concello, ao mellor un fin de semana pásase, como dicen antes aquí Dani Rey, e incluso eu teño constatado que a veces as asociacións de veciños ven a situación dun parque e non chaman ao Concello para dicir que yo veñan a limpar que están as ervas moi altas. Veñen a protestar despois de que pasa o fin de semana. Non é así. Porque son os primeiros que ven o que hai. Porque eu son un deles. Cada vez que paso por un parque vexo que non está ótimo e chego o fin de semana, chamo a Vitoria e digo, claro, se eu non paso por ali en 15 días, pois, e nadie dice nada, pois é imposible que o saiba. Moitas gracias. Grazas, don Daniel. Gracias. Bueno, o Partido Popular normalmente trae aquí mocións que evidentemente están feitas para ser aprobadas, porque calquera con sentido común, pois, aproba estas peticións porque son comuns para cualquier goberno por cualquier oposición. É dicir, se falamos de demagoxia é traer estas mocións e non pois, facelo a diario, comunicarlle ao señor alcalde, a señora alcalde, a calquera dos concelleiros e concelleiras deste grupo de goberno que atenderemos en función da disponibilidade de recursos. Creo que aquí gobernaron todos os partidos que estamos ahora neste plenario, foron goberno. Saben como se xestiona un goberno, saben cuáles son os recursos económicos e os recursos de persoal tamén, que son escasos, por certo. Bueno, viña a decir tamén que un par de fotos das que enseñou a señora Obispo ahora mesmo aí, concretamente o Parque das Searas, e outra foto que rula por aí por internet, como sempre, os haters que alimentan desde algún grupo municipal que se senta aquí, e que eso sí que é pura demagoxia. E vou dicir unha cousa porque me estou quentando un pouquinho. Vostedes están alimentando un fascista. Están alimentando nas redes sociais a un fascista continuamente que basa a súa protesta cidadana no seu fascismo populista. E digo así ben claro porque sei que me está escoitando por YouTube. Vale, e ese que pon fotos porque chega un venres e os traballadores e traballadoras teñen que marchar a súa hora de descansar o fin de semana. E por eso algún parque como ese que está aí das Searas queda un cadradiño con erva e ven aquí con esa demagoxia dicindo que o Parque das Searas non está limpo. O Parque das Searas está limpo, agás esa zona central porque o traballador marchou para a súa casa a descansar como é propio. Grazas. Dona Nuria, prosigo vostede, supoño, non? Grazas. Ben, sinalabas antes un aspecto que a nos tamén nos parece fundamental e a participación da veciñanza na mellora dos parques infantís, porque quen mellor coñeza os problemas e as necesidades que teñen os parques son os seus usuarios. Por lo tanto, se esta proposta vai adiante e se vai a mellorar os parques, pois, bueno, podríase convocar asambleas locais e que esta toda a veciñanza pois poida participar. Nos valoramos que se traiga esta moción ao pleno, se concordamos que é unha moción que, bueno, se pode traer e que é real, que está pasando, ao mellor non en todo, pero si en boa parte dos parques. E pedimos, si, que se aproba, que non quede nunca iso engardada, é dicir, que se leva a cabo un plan real de actuación, con prazos, con partidas orzamentarias na medida en que se poida, e con seguimento. Nada máis, grazas. Grazas a vostede, dona Nuria. Ten a palabra dona Victoria Morenza.
Moitas grazas. Bueno, na primeira intervención non falei dos elementos inclusivos. Creo que todos os concelleiros que estamos aquí representados sabemos que o Parque da Rúa da Presa reformado recentemente é un dos parques que ten máis elementos inclusivos. Elementos inclusivos que vostedes en 28 anos, e volvo dicilo, non incluíron en Deixamais. En 28 anos ningún solo elemento inclusivo. Xa me esquecía tamén dicirlle outra boa noticia, porque distes parques que collemos en 2015, que os reformamos todos, porque dice, vos quedaron a vostedes moitos parques, quedaron os parques e tiñanos que facer vostedes. No, tiñanos que facer vostedes e nós, unha parte vostedes e unha parte nós, pero deixarnos 34 parques para que os reforme este goberno con fondos propios casi todos, e que é, eso sí que é ousadía. E sí que é demagoxia. Entonces, parques inclusivos, que nos trouxo foi este goberno. Parque Lucinda, era o último parque que nos faltaba casi por reformar, inda que sempre quedan flecos, evidentemente. Pois o Parque Lucinda vai se reformar e non inclúe só o parque infantil, senón que inclúe zona de lecer, de encontro xeracional entre os avós, unha zona verde para que estén os avós cos netos, parque infantil e zona deportiva. Unha zona deportiva da que se poden beneficiar tamén a veciñanza e os nenos e nenas e mozos e mozas da Valenzá. En Ventraces acabamos de reformar recentemente, hai uns meses, o Parque da Rúa Ermida, que era outro páramo, era outro guiñapo que nos deixaron. Grazas por nada. Despois, respecto da pista multideporte, efectivamente, xa dende a Consellería de Deportes xa se fixeron as xestións necesarias para acabar de cubrir a pista de básquet que faltaba. Pero hai que ter en conta que o proxecto incluía non cubrir esa parte con rede precisamente para que fora unha zona inclusiva, desa inclusión da que tanto falan, e sostenible, aberta á natureza. Pero claro, bueno, querémolo todo cómodo, queremos estar enxaulados, entonces, pois este goberno atende as peticións da veciñanza e enxaulamos esa pista multideporte que estaba pensada para estar aberta á natureza. E respecto á transmisión de queixas e inquedanzas, evidentemente hai unha app que non todo o mundo ten por que coñecer, pero hai unha páxina web onde tamén hai un apartado que se chama Contacto, ao que se lle dirixen incidencias a todos os concelleiros do grupo de goberno, e despois hai un teléfono móvil, hai teléfonos fixos, e aquí no Concello de Barbadás recibimos a diario entre 10 e 15 incidencias que procuramos atender na medida das nosas posibilidades. E vostedes pensan que uns parques que se reforman con Padre Nuestros? No, os parques reformanse con diñeiro. Vostedes deixaron os 34 parques casi todos reformados. Pero claro, aí la carpa, que ten que ver a carpa da foliada cunhas velas que ao millor valen 15 ou 20.000 euros nun parque, que non ten nada que ver, absolutamente. Vostede fala porque o diñeiro cree que se fabrica. Xa lle dixemos un día que aquí non fabricamos diñeiro neste Concello. Entonces tratamos de chegar a todos os núcleos, non só reformar parques na Valenzá e melloralos, e tratar de atender esas inquedanzas que ten a ciudadanía, que sempre agradecemos que nos transmitan, tratamos de chegar non só aos parques da Valenzá, sino chegar ao último recurso, como pode ser o Parque Infantil de Santa Uxía. Moitas grazas. Moitas grazas. Doña Chelo, ten vostede un minuto, por favor, Cingasel. Mire, voy a decirle, el Partido Popular tenía xuntas de gobierno a lo mejor una al mes, donde llevábamos todos los puntos. Solamente les voy a decir a la ciudadanía que aquí se hacen xuntas de gobierno donde cada uno que va cobra por esas xuntas de gobierno. Vale, se hacen una cada semana y a lo mejor con 3 puntos. Y lo vamos a demostrar en las propias xuntas de gobierno. No, que va, señor alcalde. Bueno, déjeme terminar. Déjeme terminar. Usted dice que no, yo se lo voy a demostrar en el próximo pleno. Le voy a traer alguna donde hay 3 puntos, nada más, ¿vale? Y después, demagogia. Demagogia es que llevan 10 años gobernando. Vamos a ver, en 10 años, los parques, aquí sabemos que es un concello donde hay pues cantidad de niños, por suerte, y que esos 10 años, lógicamente, se estropean los parques. Cuando hemos gobernado nosotros, recuerdo que yo, ¿vale?, que fui teniente alcalde de este concello, teníamos un plan de actuación para los parques dentro de las posibilidades económicas que tenían, que no teníamos las que ustedes tienen hoy. Entonces, en 10 años, no me venga diciendo, vale, que por un pleno extraordinario como el señor Rey, que era de obligado por todo lo que usted hizo, vale, con ese tema del cuartel de la Guardia Civil. O sea, demagogia ustedes. Doña Chelo, remate. Doña Chelo, remate, por favor, que leva un minuto 23 segundos. Lo que no saben es Doña Chelo, remate. gobernar. Gracias, señor. Mire, voy a empezar por lo final. De lo que usted hizo, vayan ao xuzgado dunha vez, por favor.
de lo que usted hizo. Supoño que se refire ao pleno extraordinario que convocaron pola miña suposta corrupción. Vayan xa ao xulgado. Vayan xa. Vayan xa. No, doña Chelo, mire, non insinúe, non lance barro para esconda despois a man. Vaya ao xulgado xa está tardando. Porque despois vais a topar vostede e os que asinen esa denuncia cunha denuncia pola miña parte. Vaya alá xa. Levan 2 meses desde que ocurriu ese pleno e aínda non foron ao xulgado. Aínda non foron. Entón, están tardando. Retos a que vayan xa. Mire, o Parque das Searas foi desbrozado, e é certo, foi desbrozado venres, e quedou a medias. Faltaba un anaco, pero iso é demagoxia, porque tamén pasei eu por ali, Eso é demagoxia. E é utilizar precisamente o que dixo don Daniel Rey, porque hai haters que utilizan sistemáticamente os horarios laborais incluso para acusar o Concello de neglixencia. Non, ese parque empezouse a desbrozar o venres e non se rematou, é certo, pero faltaba un anaquiño. E xa estamos criticando, mire, por favor, non faga vostede caso a tanta banalidade. Non faga caso a tanta banalidade, porque está vostede entrando na banalización máis absoluta, e no fan o máis absoluto. Mire, a pista de multideporte vou explicar algo máis. Nesa pista de multideporte, no Peche, estáse traballando desde hai 5 ou 6 meses, prácticamente desde que se rematou. Pero sabe vostede o que pasou? Que resulta que conseguir orzamento para eses postes, para o Peche, costaba moito diñeiro. Sabe a canto chegou o orzamento, o primeiro orzamento? A 10.000 euros. Denegouse. E non se fixo. Tardamos en atopar outros orzamentos e agora, se non me equivoco, creo que está en torno a 3.500 euros. Pois iso é traballar a prol da veciñanza, primeiro colocando os postes en cuestión e segundo aforrando diñeiro, doña Chelo. Se vostede quere chascar os dedos e gastar os 10.000 euros automáticamente, alá vostede, pero iso non é traballar a conciencia. E iso non é traballar defendendo os intereses dos nosos conveciños e conveciñas. Non. Vostede estivo no goberno e, polo tanto, sabe que iso non funciona así. Pero, claro, é fácil lanzar. Mire, como dixeron os outros concelleiros que ademais, e concelleiras que ademais tiño anotado aquí, vostede sabe que a foliada, o gasto da foliada vai a unha partida completamente diferente da que van as velas e o arranxo de parques. Entón, vostede está mezclando allos con cebolas, facendo demagoxia, caros, a veciñanza, como que, no, todo en totum revolutum, yo quito de aquí e pongo allá. No, doña Chelo, sabe vostede que unha partida ten a súa asignación e unha área ten a súa asignación e outra partida ten outra área. Polo tanto, o diñeiro que está en cultura ou en educación non é de parques e xardís. Non é de parques e xardís. Sabe vostede? Entón, que quere vostede? Denostar con eso a foliada, denostar o galego, denostar a defensa do galego. Semella que sí, con ese exemplo que vostede pon. Pero, dito eso, digo máis. Se falamos de reproches, por chamalo así, ou de demagoxia e de gasto suntuoso, quen fixo o Festival de Drag Queens no entrodo de Barbadas que tiña tanto que ver? Vostede. E iso sí que foi gasto suntuario, superfluo, e desde logo que non ha caído para Barbadas. E iso fixo vostede. E que viña eu tranquilo, pero vostede sabe tal. Pero eu tamén sei responder. Votos a favor da moción? Punto 3. Expediente 4085, moción do Partido Popular sobre a regulación dos vaos fixos e a mellora da sinalización nas rúas e estradas municipais. Ten a palabra o voceira do Partido Popular. Don Ramón, ten vostede 5 minutos, sí. Ola, moi boas a todos e a todas. Vamos alá. Esta é unha moción sobre a regulación dos vados fixos e mellora da sinalización viaria nas rúas e estradas municipais. Hai unha exposición de motivos e que, bueno, os vaos fixos son autorizacións municipais que permiten reservar espazos na vía pública para facilitar unha entrada ou saída de vehículos dende as garaxes privadas ou comunitarios. Estes permisos teñen un obxectivo, garantir a mobilidade, evitar que a obstrucción do tráfico e mellorar a seguridade viaria. Porén, detectáronse numerosos casos nos que existen placas de vado sen a correspondiente autorización municipal, sei fehacientemente de algunha, eso non o podo asegurar, pero de algunha sí, de que non ten o pago da taxa correspondente ao día, ou mesmo as situacións nas que se existe, bueno, a actividade que se estaba facendo porque estaba aí cebado, pois xa non se está facendo. Isto provoca un uso individuo do espazo público e unha perda de ingresos para o Concello. Unha perda de ingresos que, captando máis ingresos donde se podan e donde sea lexítimo, pois pode axudar a efectivamente subir outras partidas cando saia o próximo orzamento.
Así mesmo, considéranse necesarios revisar os criterios de concesión e renovación dos vados, garantir unha sinalización conforme a normativa que existe vixente, de habilitar mecanismo de denuncia cidadá, aínda que efectivamente están as aplicacións, pero, é un pouco que se poda facer tamén de outra forma. Por outro lado, aínda que tampouco menos necesario, a sinalización viaria xoga un papel fundamental na seguridade dos condutores, peóns e ciclistas. Unha sinalización clara, ben situada e mantida en bo estado é esencial para garantir o cumprimento das normas de tráfico, reducir a siniestrabilidade e facilitar a mobilidade das persoas, incluídas aquelas con mobilidade reducida tamén, que eso tamén está un pouquiño olvidado. No noso Concello detectáronse múltiples deficiencias no que se respecta a sinalización horizontal, pintura na calzada, eso en moitas. Vertical non tanto, pero pintura na calzada sí que falta moita. Entre os principais problemas destacan por algunhas sinais deterioradas, algunha oculta por a vegetación ou colocadas en lugares de difícil visibilidade. Falta renovación da pintura viaria, isto sí que nun concello que ten bastante zona rural como este, en moitas zonas rurales sin beiras rúas, pois o ter unhas rayas, ainda que non sea realmente unha beira rúa como Dios manda, pero unhas rayas sí que delimitan un pouquiño e deixan un pouquiño de espacio para que poda pasar a xente. Pero, tamén especialmente en cruces perigosos. A ausencia de sinais en algúns cruces moi perigosos de moito tráfico, carencia de sinalización adaptada para persoas con diversidade funcional, dicir que, en algúnas zonas nas que, por desgracia, sea máis tal. A súa ausencia en varias rúas da Valenzá de precisas das marcas que Don Ramón, precisan a delimitación do aparcamento. Grazas a vostede. Don Ramón. Como na moción anterior, voume quedar co espírito da moción, sobre todo co que pon aquí ao final, ou antes dos acordos, acometer unha revisión xeral da sinalización existente e un plan de mellora que corrixa estas deficiencias, como no tema dos parques de servizo. Agora ben, voulle dicir que inclúan un cuarto punto que diga o seguinte: instar a Deputación Provincial a cumprir estes mesmos puntos anteriores nos seus viais do noso Concello. Están dentro do noso Concello. Entón, para votarlle a favor da moción, inclúan ese punto, senón absterémonos. É dicir... a Xunta... Claro, porque... Todos os que teñen viais dentro do término municipal, porque aquí non van ser unhos A e outros B. O sea, unhos privilexiados e os outros non. Os que viven nun tramo da Diputación Provincial dirán, ostras, aquí só miran por o Concello. E dicirlle outra cousa, don Ramón, dicirlle outra cousa, que vostede non estaba aquí, pero eu votei 10 anos, 10, traendo a mesma moción cada ano que hasta me criticaban aquí os seus compañeiros. Xa ven outra vez co da luz de... Mire, ese é o exemplo máis claro desta moción, e vostede coñece ben. Inda hoxe non está feito. Fixos unha modificación, creo recordar, na Diputación, e por fin, a ver se antes deste inverno se pon a luz nun sitio tan importante e tan perigoso, e reúne estes 3 puntos que traen vostedes aquí, pero o didillo. 10 anos, Moitas gracias. Grazas. Moi breve. Coincido con Ramón e que o espírito da moción é perfectamente entendible por todos, pero quero aproveitar este tempo que me queda para puntualizar o que dixen antes, para que non dé lugar a malos entendidos. Señores e señoras do Partido Popular, eu teño moito aprecio a todos e a todas, pero sei que na súa formación e a nivel interno, porque mo transmitiron, pois vostede, señora Bispo, alimenta, e por eso digo que alimenta estas publicacións en redes, alimenta populistas, porque non porque o diga vostede, que vostede evidentemente vai a negalo, sino porque algún compañeiro ou compañeira súa mo dixo precisamente que por ese motivo de malestar dentro do grupo, pois podía ser por esta alimentación de mal rollo, de sempre ir ao barro contra concelleiras e concelleiros deste goberno. Así non se fai oposición. A oposición que ten que facer é precisamente estas propostas, pero non enmerdar
no medio de comunicación máis grande que hai hoxe en día, que son as redes sociais. Porque o único que consiguen vostedes é crispación. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra dona Nuria, polo que vexo. Boa tarde de novo, eu retomando a moción. Desde o BNG queremos expresar o noso voto favorable a esta moción porque pensamos que abondan dúas cuestións clave para a mellora do día a día do noso concello. Por unha banda, a ordenación dos vaos permanentes e por outro, o estado da sinalización viaria. Son dous temas que, sen abordar grandes titulares, pois efectivamente teñen un impacto directo na convivencia, na seguridade e na xustiza no uso do espazo público. Pero vamos por partes. A cuestión dos vaos permanentes non é unha cuestión menor, porque estamos a falar da reserva dun espacio público que é de todos e de todas para un uso privativo. E iso só se pode facer cunha autorización municipal e pagando a tasa correspondente. Se non hai autorización ou non se está pagando esa tasa, estamos ante un uso indebido dun ben común e tamén ante unha perda de ingresos por parte do propio Concello que podería destinarse pois a outras melloras para a veciñanza. É lóxico que o paso dos anos pois que haxa vaos que quedaron en desuso, locais que pecharon, garaxes que xa non utilizan as placas ou placas que seguen postas mal non ter autorización. Entendemos que o que propón esta moción é simplemente facer un censo serio e actualizado sobre o cal vexamos a situación real, revisar os expedientes, dar de baixa aqueles vaos que non teñen xustificación. Isto parece de sentido común que se faga e, por lo tanto, o BNG vai aprobar esta moción. Pero non abonda soamente con revisar eses permisos, tamén queremos que compre garantir que os vaos que sí están autorizados pois estén tamén ben sinalizados, ben colocados e ben utilizados e que a cidadanía poida avisar de posibles irregularidades, porque todos e todas pois coñecemos casos nos que o vao ou ocupa máis espacio do debido ou que se poñen certos obstáculos para ocupar máis do que permitiría o vado. A segunda parte da moción, que vai sobre a señalización viaria, igual é necesario, igual que a anterior, que encamía todos os días polas rúas da Valenzao, distintas zonas do municipio, por ver que efectivamente hai cruces perigosos que non están sinalados, despois hai sinales que, ao meu entender, non teñen sentido, como o paso de peóns no medio dunha virgueira, cousas por estilo. Todo isto afecta a seguridade do Concello, especialmente as persoas máis vulnerables. A sinalización non é un adorno, é algo necesario que abonda na seguridade de todos. Por iso, pois, compartimos a proposta de facer unha auditoría técnica de toda a sinalización do Concello, tanto vertical como horizontal, e deseñar un plan de actuación coas prioridades claras, é dicir, zonas escolares, contornas con moito tráfico, barrios máis afectados, e, como non, incorporar criterios de accesibilidade como pictogramas, sinais adaptadas ou indicacións táctiles ou mesmo lumínicas nalgúns pasos de peóns que, independentemente da velocidade que vayas, que non se pode ir máis de 30, pero sí que sería bo por algún reforzo, algún paso de peóns como hai aí na Avenida de Portugal, na zona do Mirador da Alameda, que cando se achega un peón ilumínanse, teñen como unha luces LED. Non estaría de máis nesta zona da Avenida de Celanova. Nada máis, gracias. Moitas grazas a vostede, dona Nuria. Ten a palabra dona Victoria Morenza. Moitas grazas. A ver, o que non acabamos de entender do Partido Popular é a presentación desta moción que é oportunista. A anterior era demagóxica e é oportunista, porque o 5 de decembro de 2023 iniciouse revisión de vados. Lévase traballando neste asunto moitos meses. Bueno, será coincidencia, le habrán dado un soplo, non lo sabemos, eso xa o saberán vostedes. Entonces, en 2023, decembro, comenzamos a realizar un traballo arduo que xa deberon haber feito vostedes, tuveron 28 anos, de comprobación de vados. Todo isto conleva un estudo da situación tributaria, entre eles xa se fixo no seu momento o padrón do lixo, que se trouxo aquí a pleno para actualizar as taxas, a prioridade, evidentemente, a modificación da ordenanza, pero para iso é necesario o traballo de campo e agora estamos na fase de depuración. O servizo, ben o sabe vostede, está delegado na Diputación. Non me vai conseguir, como lle diría, que se me vaya a cabeza para vostede, porque todo o tempo facendo xestos, pero igual. Teño moi claro o que quero dicir. 269 vaos, 26.937 euros que se ingresan todos os anos. Esta é a realidade. E agora estamos facendo un traballo de campo, que vostedes nin soñaron facelo.
Nin o pensaron, nin se lles pasou por a imaginación, por moito teniente alcalde que fora durante 4 ou 8 anos. Cando finalice a actualización, comunicarase á Deputación, porque a Deputación é a que ten agora mesmo a cobranza dos vaos. Hai que ter en conta que a depuración censal vai se facer a nivel provincial tamén. Vamos a aproveitar esta depuración censal que permitirá ter os datos actualizados que se enviarán ao Instituto Nacional de Estadística e esta depuración incrementará o proceso de control das direccións físicas. Ao mesmo tempo, o Concello realizou un padrón actualizado de rúas e direccións, como ben vostedes saben, unhos traballos arduos tamén que vostedes non soñaron en facer, porque unha das primeiras cousas, das primeiras herdanzas desas envenenadas que recibín ao chegar ao goberno foi o rueiro. Un rueiro, que isto, para que é este dinero? Para el rueiro. Pero isto que é? Ah, non sei, isto estaba aquí puesto en los presupuestos e nunca lo hicieron. Entonces, esta conselleira que lles fala, colleu o rueiro por os cornos e hoxe en día temos un rueiro actualizado e que xa lle foi enviado a catastro. Deberes feitos, como diría vostede. Pero volvemos ao tema dos vaos. O censo actual de vaos fíxose sen metodoloxía hai décadas. O sea, aquí lo apunto a boli en unha berza, los vaos e logo aí queda. Entón xa ven o Partido Socialista ou o Goberno de coalición naquele momento e xa retomamos. E agora outro Goberno de coalición volve a retomar a revisión dos vaos, como naquele momento retomou a revisión do rueiro. É necesario para elaborar un censo actual que unifique o que xa hai na Deputación en urbanismo e todo isto combinalo tamén co traballo de campo. Os datos dos que dispoñemos non son agora mesmo homologables, co cual non o podemos efectivizar formalmente, porque os NIFs do titulares poden non coincidir coa comunidade de propietarios, porque houbo cambios por herdanzas ou situacións de nova construción. Continúo na segunda intervención. Grazas. Moitas grazas. Don Ramón, ten vostede agora 3 minutos. Vamos a acabar lendo os acordos xa directamente, pero, bueno, realizar un censo actualizado, vexo que algo teñen feito, obviamente non o sabíamos, se o hubieran dito, pois ao mellor igual non o hubiéramos feito exactamente así esta moción. Realmente hai moitas placas todavía que xa lle digo que teñen un número e non as está pagando ninguén, están na calle. E hai moitos particulares tamén que teñen incluso edificios construídos recentemente que a entrada non ten ningún tipo de vado. Recórdolle que a ordenanza foi aprobada no 16 do 4, ou bueno, a data que pon, do 2018. Estaban vostedes no goberno. Igual que tamén aprobaron a ordenanza do lixo, que se lle iba a cobrar a xente que non tiña auga contratada e todavía estamos á espera. Realmente, a forma é fácil, según pon aquí as ordenanzas. O que non paga, un día en concreto, que o explica aquí, podemos darlle de baixo ao vao. Simplemente mirar un número que é, subir e quitalo, supoño. A parte física, que se pode quitar nas ordenanzas, é o que entendo. Entón, nos puntos, eu creo que non temos ningún problema en añadir un cuarto acordo, porque efectivamente as rúas non son todas do Concello, son da Diputación, da Xunta, do Goberno Central, pasan todas por o noso Concello, e pasa como os xardís, que hai que andar vigilando os veciños a ver se medra erva ou non, chamando a vostedes. Neste caso, pois, será o mismo, é dicir, nós teremos que, como veciños máis cercanos, pois, avisar a Diputación, a Xunta, o Goberno Central, de que falta un vado, que falta un stop na cima da finca Fierro, ca carretera de Piñor, urxentísimo que se faga dunha vez, que falta outro stop na baixada do campo da festa, non sei exactamente o nome exactamente, pero en Ventraces, onde baixa a carretera xeral. E, bueno, son stop moi importantes que faltan. É dicir, eu xa non digo un cedo a paso que tamén, pero os stop son moi importantes e a carreteras con certo tráfico é algo que teñan que prestar un poquinho máis de atención. En principio, creo que tamén buscando prezos para varias cousas, pois, eso, poderíase
era en cuanto a tapar a posible perda de valor desde a pista multiuso, que isto é para saltar outra cousa que tiña que anotada, porque de todos modos, en conseguir prezos, obviamente, de 10.000 euros a 3.000 euros é moita diferencia. Entón, pois, si efectivamente a primeira vez foi un erro. En que rematar que vai en 3 minutos e 16 segundos. En principio nada mal, se estou nin millor estes temas que sí que temos dereito e teremos máis fondo. Grazas. Ten a palabra don Ramón. Bueno, dicir que imos votar a favor porque, de feito, ahora corrixiron e non discriminan a outros veciños deste Concello, que os seus viais non son do Concello, senón da Diputación. Xa digo, por o espírito da moción de revisar en xeral todas estas deficiencias que, según afirman o presentante da moción, hai xente que non paga esas cousas. O goberno algo terá que dicir na súa intervención, se iso é certo ou non é certo. A parte de, parece que se está traballando no tema dos vados e no censo e todo eso, se iso que denuncian dende aquí, inda que dicen que non sabían nin preguntaron nada, iso tamén non entendo eu, presentar unha moción sin preguntar se se está facendo un traballo ou non, é dicirlle outra cousa. Home, que ya xa que chamar a Diputación para dicirlle como ten un vial, válgame Dios, unha cousa é chamar ao Concello para dicirlle que hai un burato nun parque ou algo, pero a Diputación dicirlle como está un vial, coa cantidade de técnicos, subtécnicos, xefes, coches, maquinaria e personal que hai aí, moitas gracias. Don Daniel. Gracias. 2 minutos. 2 2 minutos. Vale, perfecto. Gracias, Ramón, pola túa generosidade. Primeiro, pois, acabas de darnos claro tamén, Ramón, a disponibilidade de recursos. A Diputación ten inspectores de estradas, ademais, hai funcionarios que se dedican a isto, inspectores de entradas, co cual, pois, teñen máis recursos. Non, con isto non xustifico nada, pero evidentemente que os veciños e veciñas chamen non é algo malo. De feito, eu acórdome de cativo a miña avoa, que sempre foi unha muller reivindicativa, sempre chamaba o Concello, a radio e demais, porque dicía, pois aquí hai esta cosa, aquí hai esta cosa. E esta cosa é algo que fai pobo tamén. É dicir, por que demonizamos que os veciños e veciñas avisen? Non, os veciños e veciñas son unha parte fundamental da sociedade e, como tal, teñen que participar da vida política. Ben, como dixen antes, pois a moción está ben clara, eu creo que estamos todos e todas de acordo, pero como ben explicou a teniente alcalde, e vai explicar tamén na segunda intervención, só vou a puntualizar unhas cousas. Os stops, os CEDAS, isto non o decide a señora teniente alcalde, nin o señor concelleiro, nin a señora concelleira, nin o alcalde. Isto son os informes dos técnicos, no seu caso da Policía Local, ou no seu caso incluso da Policía Local, en coordinación con outra vía afectada do outro titular. Vale, é dicir, non é un procedimento que se faga en 5 minutos, ni moito menos. Con respecto ao tema dos vados, pois sí, percibimos un erro, é bueno decir aquí. Aquí percibimos un erro nas notificacións de baixa. E precisamente nas notificacións de baixa, que foi algo que comentamos a teniente alcalde e eu, e subsanamos xa. Nas notificacións de baixa dos pasaxes permanentes, non se comunicaba ao titular de que tiña que arrancar a placa e devolver ao Concello. Vale. Entón, había un vacío legal aí. Xa está subsanado eso. Constame que as que foron notificadas con eso xa foron retiradas. Outra cousa, se alguén non ten vado, significa que podes estacionar diante. Vale, entón, e isto é curioso, vou non mencionar aquí, porque en Ourense xa pasou, que foi moi viral, o alcalde de Ourense actual estacionou o seu vehículo particular diante da salida dun parking porque non tiña sinal de pasaxe permanente. Pois pasa, non vou dicir aquí por respeto aos veciños, pero sí que hai varios edificios na Valenzá de garaxes comunitarios que non teñen vao permanente. Pois se aparcamos, non pasa nada, que chamen, e mellor aí é a comunidade de veciños que é a que ten que facer a solicitude tamén, e que non vai ir o Concello, non vai ir o Concello a decirlle, oye, solicitado o vago permanente, non, ten que ser a comunidade a que o solicite, gracias. Gracias. A Nuria, prosiga vostede, ten 3 minutos. Vale, sí, parece que a primeira parte da moción que se refire aos valos permanentes, esa parte está feita, ou polo menos bastante avanzada, pero a segunda parte, a sinalización viaria, hai cousas que facer, e a pesar de que a moción ven do Partido Popular, pois hai cousas que se poden aproveitar e que son necesarias facelas. Pareceme moi boa a aportación que fixo o señor Padrón. Efectivamente, hai sinais que se deberían ao mellor plantexar a devolver polas, como é o paso de peóns que tiñamos antes en Ventraces, ahora mesmo só temos un en frente do bar, antes había un máis abaixo,
paso na Rúa de Hermida para pasar ao outro lado. Na última vez que arranxaron a estrada, quitaron, non o volveron por, eu creo que hai un paso de peóns, creo eu, e os veciños que os supergamos, que sería necesario. Tamén controlar aí o tramo de velocidade, porque baixan de Loiro, costa baixo, e baixan moitas veces a velocidades pois que vai ser difícil que den parado para un paso de peóns. Polo demais, apoiamos a moción porque consideramos que esta segunda parte da sinalización viaria, pois si hai cousas que mellorar e que se podían facer. Grazas. Grazas, dona Nuria. Interven agora dona Victoria con 3 minutos. Moitas grazas. Vostedes éncheselles a boca a todos vostedes, membros da oposición, falando de estudos técnicos, pero é que para facer un estudo técnico hai que poñer diñeiro encima da mesa. E para iso estamos todos para colaborar, e para iso tamén está a policía, para definir en que lugares fai falta esa sinalización. En ese sentido, evidentemente, estáse traballando, inda que poden quedar algúns flecos. Tamén ao mellor o Partido Popular podía botar unha mao aquí nesta sinalización, porque a sinalización da OU 160, que é municipal, agora mesmo é de titularidade municipal, no seu día creo que era da Xunta, era antigua nacional. A U160, que é esta que pasa por aquí, ten un proxecto de sinalización precisamente que xa levamos, creo que 2 ou 3 veces, como alegación aos presupostos da Xunta de Galicia, como unha alegación do Concello de Barbadás, unha obra do Concello de Barbadás necesaria. O sea que o Concello de Barbadás está preocupado por a sinalización, pero a Xunta de Galicia parece que non lle preocupa para nada a U160 nos seus orzamentos e ano tras ano fai caso omiso da proposta formal do Concello de Barbadás. Vaos en edificios con licencias de ocupación dadas en épocas do Partido Popular irregulares. Claro que nós eso xa non podemos ter ese control. E se o queremos ter, témolo que facer a través dunha comprobación de revisión de vaos, de traballo de campo. Nós non temos unha moneda máxica ou unha variña máxica, perdón, para actualizar os vados. Vostedes ao mellor tuveron a oportunidade no seu momento e tiñan diñeiro para facer estudos técnicos e todo eso, por eso ao mellor agora pensan que o diñeiro é infinito, como lle teño dito varias veces, e non o é. Podolle dar hoxe unha gran noticia relacionada co tráfico, na zona, na avenida de Celanova, que se van a concentrar a iluminación, a intensificar a iluminación de 5 pasos de peóns onde detectamos que había moitos problemas pois á hora de cruzar. Esperemos que esta sinalización, esta intensificación da sinalización neses pasos sexa efectiva, e poda ser esa a causa de moitos accidentes como vostedes intentan facer moitas veces traendo a demagoxia a este pleno. Respecto á sinalización noutros viais, pois mire, temos unha estadística da Dirección Xeral de Tráfico na que fala que a maior parte dos accidentes que se producen no termo municipal son na A52 o 37 accidentes. E a pouquiña distancia síguelle a 540 ou 540 con 33 accidentes. E a terceira no ranking, a cuarta. A terceira é a avenida de Celanova, que, eso é normal por a densidade de tráfico, e por eso xa lle estou dicindo que se están tomando medidas encamiñadas á sinalización. De feito, vostedes saben, algunhas persoas ao mellor non o saben, pero vostedes saben que non se pode ir a máis de 30. En cuarto lugar está a O519 con 6 accidentes. Entonces xa ve que casi toda a sinalización ou ausencia de sinalización que pode provocar un accidente de tráfico atópase en outras vías que non son de titularidade municipal. Moitas grazas. Grazas a vostede. Don Ramón, ten un minuto. Bueno, menuda novedad, que hai máis accidentes na 52, na 540, pero bueno... Non, en realidad. Sí, accidentes graves, supoño, Bueno, realmente os pasos de peóns iluminados xa foi algo que veu pedido longamente. A axuda para non sei que queremos facer entón na U160, que é municipal, pois claro, habrá que concurrir como se concurriu para outros temas relacionados co polideportivo e non conseguiron nada, porque ao fin, pois eso, pois tamén pasa. Creo que non se trata de informes, simplemente creo que supoño que cando se fai o pago das placas, mediante a Diputación estarán numeradas, e aí habrá un número que sea o que pague, independentemente da investigación. E non falaba de edificios vellos, falaba de edificios novos, incluso de despois
ou máis ou menos ao mesmo tempo co ano 18, que foi o ano que se aprobou esta ordenanza. Que por moita ordenanza que aprobemos, pois habrá que intentar leválas a cabo, e nada máis. Rematou. Pois mire, voulle dicir eu a estadística completa, pero vou empezar por outro asunto. Mire, doña Chelo, a xuntas de goberno, hai 3 persoas que cobran, o resto non cobran. Vale? 3 sí, 2 non. 2 non. Entón non diga todos, porque xa minte. Segunda cuestión, o secretario pode dar fe que hai xuntas de goberno nas que van 14, 15, 16 asuntos, e 20, e 50 en algunha ocasión tamén, cando se trata das bases de celíacos. Pero que eu saiba, non ten ido ninguna xunta de goberno con menos de 5 asuntos. 5 asuntos, incluída a aprobación da acta. 5. E sabe por que hai xuntas de goberno? Basicamente por dar agilidade ás saídas, a saída de obras e demandas dos veciños e veciñas. Porque as xuntas de goberno, por se os veciños non o saben, van servizos sociais, é dicir, asistencias sociais de emerxencia, van licencias de obra, cambios de titularidade, aparcadoiros e similares. E non hai ningunha, a non ser que haxa un asunto de suma urxencia que teña menos de 5 asuntos. Se trae algunha, pode sinalar todas e saque a porcentaxe sobre o conxunto de todas as xuntas de goberno que ten habido neste Concello. E o Bloque sabe perfectamente, porque estivo gobernando e nunca houve ninguna xunta de goberno con menos de 5 asuntos. Entón, vostede siga facendo demagoxia. Mire, falaba don Ramón do alumeado da estrada de Piñor. Sabe vostede que está aprobada a modificación de crédito a base de insistir este goberno e vostede, por suposto, e de traballar na Diputación. Doña Chelo, nos seus tempos de diputada provincial, sempre o único que conseguiu foi que se rexeitara esa modificación de crédito ou esa obra. E nunca abriu a boca na Deputación reclamando que esa iluminación viñera para o noso Concello. Nunca. Pero non só nese asunto, sino en todos. Nunca abriu a boca. Mire, voulle dicir máis. Mire, neste Concello, eu molesteme en conseguir na Dirección Provincial de Tráfico os datos da siniestralidade desta provincia, deste Concello, cosa que deberían traer vostedes tamén, que teñen acceso a elo. No ano pasado houve exactamente 94 percances. Mortos, 0. Feridos graves, 0. Feridos leves, si que houve algún, concretamente 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, debe haber 13 feridos, 14. En 94 siniestros, dos cales 37 foron na 52, 33 na OU 540, 37 máis 33 fan 70, 70 sobre 94, saquen vostede a porcentaxe. Na OU 519, que non é do Concello, 6. Van 76 sobre 94. Despois, hai outros 4 siniestros que están en viais que son pistas, polo tanto non teñen sinalización. Agradecerelle a súa atención sobre os datos que estou indicando, pero bueno, 4 en pistas que non son viais, 4. Despois, na 17 de maio houve un, na Rúa das Burgas houve un, na Avenida de Celanova 7, na Rúa da Paz 1, en Carruceira 1 e nos Somieros 1. Esta é toda a siniestralidade que houve no noso Concello. Entón, vostedes veñennos aquí a dicir a que fagamos un estudo técnico sobre o cambio de toda a sinalización do noso Concello. Haberá cousas que mellorar. Por exemplo, melloraronse cousas a raíz de que nos fixo unha proposta o colexio ou asociación de autoescolas. Fíxose modificacións atendendo a seguridade viaria dos nenos e nenas que van aos colexios. De feito, verán agora que están pintadas nas berarrúas unhas tartarugas. Se non as viron, están pintadas. Eso é seguridade viaria tamén, para que as crianzas podan acudir a pé aos centros educativos. Que máis? Mire, ou 540. Este Concello, este alcalde, ademais, fixo, acompañado da señora tenente alcalde, fixo unha petición á Guardia Civil para que estudaran a mellora da seguridade viaria na OU 540 no treito de Bentraces. A Garda Civil fixo estudo, está aquí, podeno ver, podelo entregar, fixo un estudo no que recomenda, entre outras cousas, recomenda propuestas de mejora. Sentido creciente eliminar la señal limitación de velocidad máxima a 90 km ubicada en la travesía.
Limitar la velocidad en toda la travesía desde el inicio de la población hasta el fin de la misma, en ambos sentidos a 50, teniendo en cuenta que ya existen en el interior de la población señalizaciones específicas a dicha velocidad. Instalar reductores de velocidad de lomo de asno o paso peatonal sobre elevado en el único paso de peatones existente en la travesía. Informe de data... No. Dun de maio de 24. Que di nuevo. Dun de maio do 24. Está aquí. Respuesta de la Junta de Galicia. Digo Junta de Galicia. Do día... Non ten a data. Non ten a data, pero é posterior, evidentemente. Non ten data, porque debe ser sinatura electrónica. Sí, o día 13 de maio do 2024 recibiuse unha solicitud de informe sobre o asunto da cabeceira. Relata certas cuestións, pero o sustancial. No referente a instalar reductores de velocidade de lomo de asno ou o paso peonil sobre elevado no paso peonil existente, analizaremos. É dicir, estamos un ano despois. Non temos resposta sobre esa análise. E é un dos lugares de máis siniestralidade do noso concello. Un dos que máis, 33 sobre 94, don Ramón. Creo que hai que ver cos deberes feitos. Analizaremos a problemática das rúas e as súas circunstancias. No caso de que sexa necesaria unha actuación, a incluiremos na programación de traballo do servicio. Voulle dicir máis. Miren, saben cales son os motivos dos percances nese tramo? Para que teñan información detallada. Miren, accidentes con animales OU540, anos 2019 e 2023. Estos accidentes, estos percances, prodúcense todos entre os kilómetros 6,4 e 8 aproximadamente. Pois hai, en total, desde 2019 a 2023, hai 24 siniestros provocados por animais. Xabaríns, corzos, zorros ningún, e caninos. 24. Entón, miren, cando nos atopamos con que máis dunha terceira parte dos siniestros deste concello, ademais os máis graves son provocados e acaecidos nunha estrada de titularidade da Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia non toma en serio a petición da Garda Civil, non do concello, sino da Garda Civil, que baje Dios e lo vea. Podo llenar a documentación. É do ano pasado. Votos a favor da moción. Perdón. Non, que decidan eles. Eso é unha decisión do bloque do PP. Apresentan os mesmos puntos que anterior. No, redactenlle vostedes entre os dous, que vostede que fai a proposta e ele o que ten que acertala. Redacten o texto, nin común. Para a Deputación Provincial a cumplir estes mesmos puntos nos seus viais dentro do noso municipio. A Deputación Provincial así queda redactada así, sí. Acepta no vostede tamén, non? Sí, os dous. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos á seguinte moción, que é o punto número 4, moción do BNG, construcción do local social con centro de día para as persoas maiores do Concello de Barbadás. Ten a palabra o seu vocero ou voceira. Ten 5 minutos nesta ocasión. Sí, boas tardes a todas e a todos. Bueno, decir que desde o BNG sempre defendimos estas premisas de que Barbadas ten que ser un concello importante na nosa comarca, pero non só polo número de habitantes, sino por xa que esa cifra debe ir aparellada tamén en os servicios públicos de calidade e acordes ca poboación actual, e vemos que en moitos casos pois non é así, non? Son moitas as carencias que observamos no tocante a estes temas e moitas delas son manidas, trouxeronse aquí por parte deste grupo político, por parte de outros compañeros da oposición, como pode ser
E reseño pois, o tema do instituto secundario para Barbadás, para a nosa mocidade, algo do que o BNG pois, fai bandeira durante hai, xa non sei, creo que máis de 20 anos, ter unhas piscinas climatizadas para que a nosa poboación poda disfrutar pois desta infraestructura pois ao longo de todo o ano. Temos traído iniciativas ao respecto a este tema, como puderan vehiculizarse, como pudera darse de forma. A necesidade tamén dunha segunda escola infantil, temos unha poboación infantil enorme, con moi poucas prazas as que se ofertan na actual escola e que, polo tanto, pois é unha necesidade de contar con outra infraestructura neste sentido. E, como non, pois, a proposta que traemos hoxe no acordo primeiro, pois a construción dun centro social que leve inserido pois, un centro de día público para as persoas maiores do noso concello, non? Entre outras moitas, hai máis, evidentemente. Eu, seguramente, ao longo da miña intervención vou referirme a outro tipo de cuestións que tamén serían importantes. Estas poderán ser as de máis calado, pero logo hai outras tamén importantes que deberán reseñarse e nas que o goberno debera de traballar. Pero, bueno, despois de ver tamén o sucedido pois, no último pleno extraordinario de marzo e noutros anteriores, nos que se visualiza pois, ese interés enorme por parte do equipo de goberno en ceder gratuitamente pois, os terreos que nos corresponden a esta institución na área do reparto 4 ao Ministerio do Interior para a construción dunha casa cartel da Guardia Civil. Non vou volver sobre eso, pero isto é unha evidencia que se trasladou en ese pleno, e xa digo, en cuestións ou tamén en intervencións anteriores por parte do señor alcalde. Digamos que no BNG, pois, encenderonsenos varias alarmas, non? Porque entendemos que, efectivamente, nós somos absolutamente contrarios a esta iniciativa, a esta cesión gratuito destes terreos ao Ministerio do Interior para este fin que pretende facer o goberno de PSOE e Democracia, Ourensán, e traemos hoxe esta moción neste sentido que nos ocupa para evitar que eses terreos acaben dedicados a cuestións coas que non concordamos, como digo. E que eses terreos resérvense cando evidentemente se acabe desenvolvendo esa área de reparto 4, como as outras que están pendientes. Hoxe eses terreos están aí, pero están sobre o papel. Nin o goberno nin ninguén hoxe pode desenvolver unha área de reparto. Iso ten que facelo a propia xestora desa área, os constructores que traballan dentro desa área, e será cando, efectivamente, se poda desenvolver a R4 ou outras. E que eses terreos de dominio público queden reservados para fins sociais ou infraestructuras públicas. Nese sentido, vai a moción. A nosa alternativa é absolutamente contraria, digamos, ás súas febres, a súa teima, a de agasallar, a de regalar o público. E nós o que facemos é, pois, recoller nun primeiro acordo, que paso a ler, porque creo que é o máis... Podía reler a moción, pero explico así. O Concello de Barbadás reservará os terreos que lle corresponden a R4 para que no futuro próximo poda construirse nos mesmos un local social para os nosos maiores que leve incluído un centro de día público. Continuo, observamos, e así o reflicte tamén a moción, con certa envexa, como outros concellos, aquí a moción non é a Llariz, pero como esta hai máis, pero é un en particular do que este portavoz, pois, realmente este grupo político, pois, sí que ten envexa dese tipo de infraestructuras, como este local social, este centro de día, está nas proximidades ou no propio casco histórico da vila, con uns servicios anexos, comedor sobre rodas, nun entorno, efectivamente, bucólico, con zonas verdes, con rodeado de zonas verdes, de sombras, donde hai unha premisa fundamental que é a defensa e a promoción do público, algo que... Ten que rematar, don Serafín. Remato na segunda intervención, de acordo, grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, vamos a repetir o de sempre. Aquí fíxose un planeamento malísimo. E hoxe Barbadás non ten terreos para todo este tipo de infraestructuras, centro de día, auditorio, escola de música, un edificio para a policía local en condicións ou un centro de servicios de oficinas municipais, porque iso tiña que haber quedado debaixo dos edificios onde
da Avenida de Celanova, que están por a parte de abaixo, esa zona máis chaira, ese terreos tiñan que haber quedado todo para este tipo de infraestructuras, para darllos á Xunta, ao Goberno Central, ou a que nos construíra un edificio. Eso non se fixo, quedámonos con baixos, e así está todo. A Policía Local onde está, as oficinas municipais naquela pendente, o centro de saúde onde está, e todo así. E non temos remedio porque non temos terreos. Agora, estes terreos que están a disposición, eu coincidimos co espírito da moción novamente. Ahora, neste caso, para votarlle a favor, ten que retirar o número 1, o punto número 1, no que dice que eses terreos sexan para un centro de día. Porque volvemos facer outra vez as cousas como facía os gobernos do Partido Popular, que fixeron o planeamento urbanístico deste concello pésimo. Volvemos cagala, así de claro, entre comillas. Entonces, terá que ser, mire, neste caso, pediu a Guardia Civil, pero a Guardia Civil onde este señor comprou eso, bueno, iba a ser de outra maneira, ao final nós non vamos a gastar un céntimo porque foi no que nos opuxemos, nós non íbamos a aprobar nada que tuéramos que pagar un alugueiro ou calquera outro tipo, e ao parecer o Goberno Central fai o edificio. Vou non deixar aquí na segunda intervención falamos. Eso, en tal caso, para outra, sí, un auditorio, unha escola de música, ou outro, ahora para persoas maiores nesa pendente non. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Don Daniel, prosiga, por favor.